Xantada conta xa os días para a súa gran cita co viño. Trece adegas participarán na 34ª edición da Feira do Viño e case todo está listo para o multitudinario evento que revoluciona a vila ano tras ano. O alcalde de Xantada, Manuel Varela, e o Conselheiro de Cultura, Manuel Dieguez, deron a coñecer o xo cartel anunciador e a línea xeraer da programación para a gran cita que se celebrará do 11 ao 13 de marzo. Agradecementos a, a dúas persoas que desinteresadamente sempre pois, están volcadas coa, coa feira, como é o caso de o creador do, do cartel, eh, Juan José Lomarti, e, e a Rubén Eire, que aproveito esta, esta presentación tamén para, para recordálo. Lomarti volveu crear este ano para anunciar a feira do viño. Unha obra diferente en cada ocasión que este ano representa un grupo de persoas gozando do viño nas cuncas tradicionais en a que xoga un papel fundamental a coro. Por outra banda, están as colaboracións para chegar novamente a un pregoeiro da cultura e das humanidades. Desta volta será Ramón Villares, presidente do Consello da Cultura Galega, que en o palco para pregoar unha das feiras vinícolas máis antigas de Galicia. Salvo algún cambio de... con respecto á programación o que é o propio fin de semana, pois é similar aos anos anteriores e, pois, comenzarán eh, as actividades o benres 11 de marzo pois a partir das 8 da tarde que cando se producirá pois a apertura dos stands das adegas participantes. Logo pola noite e xa a partir das 11 estará a orquesta Charleston e logo xa para a xornada do sábado A partir das 11 da mañá estarán os gaiteiros da Escola Tradicional de Música, o grupo de zampoñas da Trai Escola de Lugo, e a unha, pois, o concerto da banda de música de Chantado. Xa pola tarde haberá dúas charangas, como ven sendo tamén habitual estes últimos anos, e o grupo de zanfoñas da Trai Escola que tamén estiveron pola mañá. E xa pola noite pois o grupo Yucatán e a Orquesta Israel. O domingo desta volta, a organización optou por tirar das agrupacións e dos proxectos musicais locais e espallar a música por todo o recinto e polas ruas centrais da vila. Suprimese unha orquestra, había dúas normalmente ese día, pero cámbiase por música máis de carpa, como son xarangas, gaiteiros, pandereitas e música tradicional, digamos. A partir das 10 da mañá estarán os barrios, eh, seguirán con Searas, un grupo local daqui, coñece de lo perfectamente, e a partir das 11 pois pues, a charanga NBA. Logo ás 11, paralelamente no no telecentro, eh, tamén ten lugar a cata oficial desta edición da Feira do Viño. Eh, bueno, a cata, como sabedes, ese día non se van a dar os, os premios, eso hai que poñerse de acordo coa directora da cata, pero bueno, probablemente sea a vindeira semana, o sábado 19, pero bueno, sin confirmar todavía esta data, porque non, non o sabe tampouco a directora. A unha da tarde terá lugar a lectura do pregón a cargo de Villares, figura moi ben sellada chantada polos seus estudos históricos e que incluso residiu nestas terras durante un tempo para a elaboración da súa tese sobre a evolución das estruturas agrarias na provincia de Lugo. Tamén se basou nestas terras para reflectir un análise na súa historia de Galicia, Pola tarde actuará de novo a charanga en EBA e pola tarde noite a Orquestra Trébol será que en amenicio baile na Praza de Galicia. Manténse o número de adegas a que dúas das que o ano pasado estiveron presentes non estarán desta volta. No canto farán o dúas firmas novas. Unha adega nova de, Viles, de Belesar, perdón, que é a adega Pilares de Belesar, dentro da subzona daqui, e outra de Portomarín, que é a adega de Cabanas, que tamén pois, dentro da, da de Oda, Ribeira Saca, pois, está na súa zona de chantada. Organización e adegas traballan tamén na elaboración das actividades paralelas de carácter técnico que doitan a acompañar o evento nos últimos anos. Descartanse as catas comentadas nos locais de hostalería, pero traballas en outras accións. Estamos con unha cata eh, popular, digamos. Non sabemos se si os días previos ou os días de feira, que tamén terían os seus premios, ou igual que a cata oficial, pero bueno, valoraría o que o, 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 o xurao sería pois, pues, a xente que vai a probar os viños, de todos os adegueiros voluntariamente que queran participar, por suposto. Acompañaría isto de xornadas dirixidas aos profesionais e doutras iniciativas que xa se fan imprescindibles como é a feira de oportunidades que reúne o comercio e as empresas locais fundamentalmente. Entre gastos directos e indirectos, a Fira do Viño terá un orzamento aproximado de 50.000 euros. Unha boa parte destina seu objetivo de promocionala en toda a comunidade, algo que ten moito que ver, segundo sosteñen dende o goberno local, na gran afluencia de público que aglutina esta feira, unha das máis concorridas do sector en Galicia. Non hai unha explicación lóxica, ten que ser por moitos motivos, non? pero entendo que un dos motivos fundamentais é que estamos a falar do corazón de Galicia, o corazón de Galicia é chantade, pois, prácticamente o centro, é a primeira, levamos tido sorte que casi todos os anos pois acompaña o tempo, que eu penso que tamén é unha terceira, digamos, unha terceira razón para que sexa un evento importantísimo. A isto fai anos viñaselle sumando tamén pois a feira do gando frisón, despois pasou de ser feira, pois pasou a ser eh, subasta de gando, non? Entre, bueno, pois, os organizador, conjuntamente con outras personas que lle axudan, ou a publicidade, o tempo, as adegas que levan, bueno, busqueiras pois ou nunha maioría delas 34 anos participando na feira do viño. Entendo que Chantada pues, ten un atractivo especial e ese atractivo especial que ten Chantada hai que vir e descubrilo. Entón, aquelas personas que, eh, vos chegue, eh, que nos cheguemos a elas a través dos medios de comunicación, invitámoslas para que participen con nos na 34 edición da Feira do Viño de Chantada, que se si se acercan que iban a pasar moi ben e eh, van a repetir con toda a seguridade.